para contarnos o de Chantada, non? Se teñen a festa do viño. Sí, Se están diga coa festa que do anunciou Trisha antes. Bueno, veña, Anxo Guerra, moi boas noites. Boa noite, Trisha, boa noite, señor director. Boas noites, alumnas. Mire, que alumnado temos hoxe, eh? Que alumnado temos, Trisha? Pois temos as nosas queridas recanteiras, temos a Laura Sánchez, a Mar Breis, os aplausos que non os escoito. Non hai animando a Inés. iso, así, claro. E a Gloria? Sarai, perdón, Sarai. Sarai de Lugo, sí, señor. Bueno, Gloria. esta noite de Ríos falamos. De Ríos. Primeira pregunta. Díxome a clase, Vete non? aí a primeira pregunta, Imos xa profe. coa primeira pregunta que nos vayan poñendo, que vai ser para Laura. Aí, Laura, atende. Vostede, Laura, pense a pregunta, Mira, aí delle atende. unhas voltas. Mire, o meu neto non sabía a palabra, pero pensando, atinouna. A palabra é tapacuña ou noutros sitios chapacuña, relacionada con un río. Sí. E pode ser a pequena illa que hai no medio dun río ou pode ser unha presa de río feita con pedras postas así de canto. Nunca na miña vida oín tal cousa. Hai moitos sitios que se di, outras non. Tapacuña ou chapacuña? Pense, Podes- tapacuña, Penso. chapacuña, Chapacuña. chapacuña. O sea, unha pequena illa ou unha presa do Eu vou río? decir por decir, porque non a sei, pero bueno. Pequena illa no medio dun río, pode ser? A pequena illa é unha insua. Ah, eso A é chapacuña, que noutros Bueno, non sitios pasa nada. non tosta, É a presa do río. é unha presa Tapar, non? no río que tamén feita así con pedras, en moitos sitios tamén din tosta, unha tosta. tosta. A tosta soalle, verdad? Sí, sí. Pois é o mesmo. Caneiro, caneiro A tamén. tosta soame máis de comer. Sí, así para pero coller a auga, para apartala para un muiño. Caneiro a dar Lugo na casa do meu pai. Se é moi grande, podemos decir que cae unha fervenza, ferve a auga, fervenza, unha sí, cachoeira, porque fai a auga a cachón. Que bonitas palabras. Porque Galicia está chea de ríos. Decía don Álvaro Cunqueiro que Galicia é o país dos 1000 ríos. E Trisha, a vostede que lle parece? Que serán moitos ou poucos? O Que que eu di vexo Cunqueiro? moito a televisión de Galicia e xustamente outro día no Atrápame se podes dixeron que ao redor de 10.000 faltanlle ceros a esa conta de Cunqueiro. Desde que Perfecto, morreu porque Álvaro Cunqueiro medraron moitos O ríos. que non saiba Paco Lodeiro sabe o Esther Estévez ou viceversa. Digo cho eu. Sábeno todo. Ah, digo chual. Teño que elexir tamén delegada. Ah, delegada. Porque teño que elexir delegada, pero non imos elexir. Vou eu dicir directamente a dedo. Vale. Porque teño aquí unha compañeira de profesión que é Inés, Sí. que é profesora de inglés en Maceda. De inglés, claro. Vale. Entón, Vivan os profes e os profes. pode facer ela de delegada e voulle perguntar adiviñas. A ver esa adiviña. Adiviñas. A ver se nos poñen a primeira adiviña. A ver, unha adiviña para Inés. Unha adiviña que é moi fácil, mire. A ver. Como sai un gatiño dun río cando cae nun río, Inés? Como pode sair o gato? A Ai, ver, vou facer o Que lle parece? ridículo. Ai, os meus Pobre alumnos gatiño, que van caeu, dicir e como sai? como sai un gatiño dun río? Que ridiño. Eso a mí soame a trampa, eh? Molladiño. Sae Pesca. molladiño, mollado. Molladiño, Como claro que todos, sí. Moi ben. Iba con trompiña. Claro que sí, porque Iba a facer un ruido. estamos no país dos ríos e ao haber tanto río hai moito pescador. Pero decía miña nai que labrador que é cazador e pescador, arañas no fumeiro e fame no comedor. Non tiñan moita fama, non traballaban. E algo lle pasaba a María cando lles falou na casa do mozo, dixo que era un grande pescador. E a súa nai, que non oía moi ben, entendeu pecador e dixo, ai, que Dios nos colla confesados. E aínda por riba el, para melloralo, un día que pasou por diante da casa, dixeron, entra Manolo, entra. E dixo el, así, para darse de religioso, dixo, non podo entrar, voume cagando hostias que non dou chegado ao carallo da misa. Non lle faltou unha, eh? Bueno, vamos coa segunda E pregunta, imos profe. coa segunda pregunta. Segunda pregunta. Ahora para as terras de Lugo, para Sarai. Veña, Sarai, lúcete. A ver se isto sería lá pola súa terra. A ver os de Lugo. Miren, A ver os de Lugo. é a cavidade pola que transcorren as augas dun río, por onde vai o río. Sí. Eso que hai ali, decimos que iso é un couce, o couce do río, ou que é o leito do río. A ver, a mí diría, couce soname como a patada cando dá un cabalo. É que lle soa ben, é a patada Vale, do burro. entonces leito. Xusto, perfectamente, moi ben. Moi ben.
Porque a leite líquida ou... Claro, leito. O leito por onde vai, eso que vixían os gardarríos. Eu coñecín un gardarríos, o Manolo, e o Manolo topei na última vez saindo do médico, e dixenlle, que che dixo? E dixo, nin caso, ese está como as maracas de Machín. Dixenlle, que xa iso das maracas de Machín? E dixo, pareces parvo, me cago en sós, que vai ser, que ten o río revolto na cabeza. moi ben. Bueno, está ben. Ele está por aí de... Podemos seguir logo con Inés, a ver se hai outra A ver, adiviña. outra adiviña para Inés, veña. Bueno, para todos. Está un pouquiño máis difícil. Sí. A ver. Mire, somos, pense no río, somos dúas irmás e nunca xuntas nos verás. Quen somos? Dúas irmás nunca xuntas nos verás. Somos dúas irmás. Quen somos? Algo Falamos ten que de ver río, co ¿no? Sí, falamos de río, pero Ten que ver co río. teño que decir algo. As dúas orillas do río, como se As chaman? dúas Sí. beiras do río. Moi ben. Que ben. Moi ben, as Ben dúas traído, beiras do Inés. río, claro que sí. Sí, señor. Bueno, terceira e última E pregunta, imos ¿no? coa terceira das palabras e quedanos mar. Esta palabra, a ver se di, vostede era da estrada ou de la lingma? Da estrada. Da estrada, pois a ver se esta se di pola estrada, é un pouquiño difícil, porque hai sitios que se di e sitios que non. Riarengo. Eu Riarengo, nunca escoitei. a conca ou vacia do río ou é esa pedra pequena, lisa e arredondada que hai moitas no río. Moito apreto. De río vai. Nunca na vida escoitei eso. Esta palabra eu tampouco Nada, xamais. riarengo. Un riarengo, Sin presión, riarengo Unha conca ou unha pedra? ou unha pedra. Pois na estrada está claro que non se di, pero a Non. min soame máis que sea unha pedra pequena lisa e arredondada. Claro que é. Sí. Moi ben. Que é. Moi ben, Mar. Alumnado de élite, profe. Chamándose Mar, verdade? Preguntas de Pode, río. claro. Que chiste, Sí, boísimo. Ten moitos nomes, podemos decir que é un callao, que é un canto, un pelouro, un croio, que en Trasar decimos collo, e hai sitios que cando unha persoa é fea, din, é un croio. E moitos incluso en castelán, di, es un croio. Sí, sí, isto era así como algo É despectivo. unha palabra galega. Pero volvamos cunha terceira adiviña para Inés. Agora esta, pense Inés que está relacionada coa nosa profesión. Non coa co súa río, llame. non? O río xa nada, non? E tamén co río, Vale, vale, porque ok, di vale, algo vale, que vai voando de pedra en pedra e chega ao río e creba, é dicir que rompe, que se estraga. Que será? Eu non teño nin idea, Non pero ten teño que nin dicir algo idea. Pense en algo relacionado. co que traballa todos os días. Que vai Vale, nas traballo pedras e cae a auga e desfaise, rompe. Traballo con libros, con papel. Papel, Con papel. justamente, o Vale. papel. Así que, claro. Claro, O vai papel vai claro. botando nas pedras, nada, pero caer a auga, rompe. Ah, bueno, sí, Vale, claro. vale, vale. O Bueno, papel moitas veces Os teus alumnos son orgullosos, Moitas veces no papel hai un conto. E voulle contar, señor director, que vostede non sei se saberá un conto sobre os ríos, o Miño e o Sil. Un conto que eu vin en Galicia Encantada, que é unha web. E di algo así como: andaba un día o deus Xúpiter de paseo polo mundo co seu raio e ao chegar a Galicia, que bonita, que terra máis bonita. Lanzou o raio e fíxolle un corte, unha fenda, para marcala así, diagonal, que é o río Miño. Enteirouse a súa muller, a deusa Xuno, e tiña ciúmes de que Xúpiter estivera tan namorado de Galicia. Entón, en venganza, foi a ras, meteulle un corte profundo no outro sentido, que é o río Sil. E Xúpiter enfadouse e dixolle: ata que me pidas perdón, quedas aí metida e non podes sair. Entón, ela, claro, pediulle perdón, e entón foi Xúpiter e converteuna en río, o río Sil. Porque así o río Sil vai andando ata os peares, e nos peares xuntase co Miño, e os dous, o marido e a muller, Xúpiter e Xuno, camiñan xuntos cara ao mar. Que lindo. Claro. E que me dis que é unha página web que chama Galicia Encantada. Galicia Encantada. Galicia Encantada, que hai moitos contos, Que ben, lendas, podemos ler. unha página web maravillosa. Porque xa ve que os deuses son como a nós, amores, desamores, contos, e amores e desamores e contos era o que facían as mulleres cando lavaban na beira do río.
Por eso, señor director, se lle mandáramos aquela cantiga de O pasar por Camariñas as nenas que... por Camariñas, pasei cantando. As nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. Mira que ben, sí, señor. As nenas Moi de ben, bravo, bravo, bravo. Camariñas quedan no río, quedan lavando. Pues nada, estupendo, vamos refrescados por ríos galegos e sempre coa sabiduría e o encanto persoal de Anxo Guerra. Un placer, Moitas veces. Gracias, como sempre, profe. Señor profesor, unha maravilla. Moi ben, de alumnas, que xos, Moi ben, fantástico. Bueno, vámonos a Publi e... a Karina. Creo que hai chamada de chantada. Vámonos a la... Bueno.